Empezamos logo a sesión. O primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta anterior. Tráense tres actas: a do 2 de junio de 2021, a do 1 de julio de 2021 e a do 4 de agosto de 2021. Pois hai que preguntar se hai alguna... Non hai nada. Bueno, eu teño que comentar que, como xa dixen na Comisión Informativa de Asuntos de Economía e Facenda, pois houbo unha serie de erros de transcripción que vou facer constar na acta. Son simplemente, lo que digo aquí hai que decir de outra forma, pero son simplemente erros materiales, vale? Na acta do 1 de julio de 2021. Ben, entón, entendo que non hai ningún problema ca aprobación destas actas. Procedemos a votar, entonces. Votos a favor. Unanimidade en canto a que se refiere as actas. Bueno, o segundo punto da orde do día é a aprobación se procede do dictame da participación na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos adicional 2-2021 da Diputación Provincial da Coruña. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno do 23 de setembro de 2021 emitiuse o seguinte ditame: logo de ver a circular da Deputación Provincial da Coruña sobre a elaboración do Post-Plus adicional 2/2021, logo de ver o proxecto de mellora de pavimentación e seguridade vial na rúa Rosalía de Castro e outros Melide, logo de ver os anexos 5º, 6º, 7º, 8º, 9º e 10º relacionados co dito proxecto, o dictamen que se aprobou foi participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Únicos de Concellos adicional 2/2021. Os investimentos son proxecto de mellora da pavimentación e seguridade vial na rúa Rosalía de Castro e outras Melide a Coruña. O financiamento das inversións son a Diputación 346.488,72 euros, sendo o orzamento total a non ter aportación o financiamento municipal 346.488,72 euros. A maior achega provincial asignada ao Concello foi tamén 346.488,72 euros, que é a mesma que a maior achega provincial aplicada na segunda fase. En relación coa declaración de que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución das obras e que ten resolto relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias, conforme aos informes técnico e técnico-xurídico de datas 17 de setembro de 2021 e 20 de setembro de 2021 respecto das obras do dito proxecto, é preciso para a execución das obras a autorización sectorial previa da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. A dita autorización está en trámite. Solicitar, en terceiro lugar, da Diputación Provincial a delegación no Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptadas se esta se produce efectivamente. Declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Así mesmo, autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corriente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Por último, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión deste acordo e o correspondente expediente. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora Dalia García. Moi ben, boas tardes a todos, gracias, señor alcalde. Ben, como dixemos na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, é certo que a nosa formación ten como bandeira, por así decirlo, apoiar aquelas cuestións que teñen que ver co investimento neste concello.
para máis investimentos deste calado, como 346.488 euros que veñen da segunda fase de financiación, como acaba de ler a secretaria deste Concello da Diputación da Coruña. Ben, xa podemos compartir ou non compartir a priorización que fai o Goberno con respecto a isto, pero vímolo facendo así. Mais aquí temos que facer varias puntualizacións que nos preocupan e que fan mudar o noso parecer, que paso a enumerar en esta ocasión. Por unha banda, analizando o proxecto, sería bo, e o decimos en ánimo construtivo, obviamente, que a hora de formular actuacións deste tipo e deste cambio e de calado, pois se coñecera a realidade, porque podemos apreciar nos planos que hai no proxecto que xusto onde se pon na rúa Rosalía de Castro o aparcadoiro, pois neste punto hai, alo menos contadas por este grupo, 5 entradas de garaxe, algunhas delas con vado permanente. Entón non parece moi coherente poñer ali o aparcadoiro. Por outra parte, non somos técnicos, deixamos a apreciación técnica aos expedientes que constan en este punto da orde do día, pero si é certo que a estética que se propón racha de pleno con todo o que hai nesa zona, é dicir, é certo que está en trámite e así o pon o expediente que hai, a solicitude de informe á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, pero as beirarrúas a ras e dun cor que non está na guía de cores normas preceptivas, pois non parece moi axeitado para esa zona de Melide, máis cando descoñecemos, que non o sabemos porque non consta no expediente, que haxa un plan de actuación integral para toda esa área de Melide, é dicir, todo o que é ese cuadrante, que sería o ideal, como así se fixo en outras actuacións que se levaron a cabo no mandato do Partido Popular. Preocúpanos tamén outra cousa que creo que non debe quedar no esquecemento. Hai viais que efectivamente cumplen a anchura, pero hai outros que van a quedar con apenas 2,80 metros. Non sei se saben vostedes que un camión ten unha anchura mínima de 2,60 metros. Entón, augura problemas de circulación nesa rúa. Polo tanto, hai cuestións que nos preocupan neste investimento, que non é nada desdeñable e que cremos que deberían estar máis concretadas nesta proposta de acordo. Por outra banda, entendemos que, vista a apreciación que facemos do proxecto, vai haber unha remodelación total da circulación nas rúas afectadas, que sería bo, xo pedimos dende aquí, para evitar confusión ca veciñanza, que se faga o pertinente trámite de información pública, é dicir, os veciños teñen dereito a coñecer o que se vai a facer nas súas rúas e como lles vai a afectar, porque despois temos problemas e veñen os modificados que hai que facer necesariamente. Eu entendo que este é un proxecto que aínda pode vir modificado en canto a estética, porque efectivamente racha con todo o habido e por haber nesa rúa, mais é potestade, como dixen, do Goberno. Por todo o anterior e, sobre todo, preocupándonos a morfoloxía que se dibuxa en canto aos viais, en canto ás anchuras, sobre todo se se trata de vehículos de emerxencias, que iso hai que prevelo. Se é certo que cumplen, como dixen anteriormente, a anchura de 3 metros e algo cando non hai aparcadoiro, pero non o cumple cando se trata dun vial con aparcadoiro. Polo tanto, por todas as reservas que acabo de enumerar, o noso voto non vai a ser en contra, pero sí que vamos a declararnos en abstención, porque consideramos que estos son cuestións de calado que teñen que ser resoltas polo Goberno municipal e entendemos que en canto a estética poden sufrir modificacións que serán dadas neste pleno a conta, pero en este momento nós imos absternos. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español, señor Prado. Moitas gracias. Bueno, pues, como ben di a exposición de motivos, este é un proxecto ambicioso, evidentemente. Esta é a primeira fase dun proxecto ambicioso que terá unha continuidade nunha segunda fase.
que abarca toda a área comprendida entre a Avenida Habana, a Rúa Galicia, a Rúa Rosalía de Castro e o Parque Rosalía de Castro. Contémplase para toda a zona, evidentemente, en primeiro habrá que abordar unha serie de rúas e inmediatamente, cando hai fondos, volveremos ca segunda fase. Evidentemente, é un paso importante, decisivo e drástico. Drástico no positivo, non como unha característica negativa. Drástico no positivo porque vamos a cambiar unha estética dunha área do pobo absolutamente abandonada, absolutamente caótica na circulación, na planificación e hasta na circulación tanto de vehículos como de personas, con aceras onde as hai, a veces de 90 centímetros, que fanas dificilmente servibles para os que van andando e moito máis para os que van en silla de rodas. Con isto que se pretende é seguir a dinámica que se están aplicando en moitas cidades modernas, cidades avanzadas, de darlle máis protagonismo aos peóns, á xente, evidentemente ca circulación dos vehículos de xeito organizado. Tamén de organizar o aparcamento. E, por suposto, a plataforma única, as vías de plataforma única, as rúas de plataforma única que se están poñendo en moitas cidades, que evidentemente Melide non o inventa, é unha forma de dar protagonismo a esos peatones e a circulación ordenada de vehículos. Evidentemente, habrá que reorganizar o tráfico en un sentido, porque hai algunhas que todavía son de doble sentido, cousa que é absolutamente anormal co ancho que teñen. Habrá que organizalos en direccións únicas e dunha forma responsable e que responda ás necesidades desa zona. En definitiva, que na segunda intervención podremos apuntar algo máis, é abordar con decisión unha zona abandonada de Melide, de ausencia absoluta de inversións e de planificación. Decididamente o facemos, evidentemente con responsabilidade e valorando todo o que é o mellor para esa zona. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide, señor Iglesias. Gracias, alcalde. Fala a portavoz do Partido Popular, que son cuestións de calado. Eu creo que son meras excusas para non apoiar a proposta do goberno. Pero, bueno, cada grupo político pois valora as súas cuestións como mellor lle conveña, non? Fala da estética da zona, e que a estética da zona, pois, se vamos a moitos povos de poboacións superiores ou igual, están todo o mundo pois seguindo as directrices europeas de mobilidade urbana e de estética. Pode gustar máis ou menos a súa distribución, pero esa cuestión está estudiada e, como dixo o compañeiro de goberno, pois é unha primeira fase dun proxecto de gran envergadura que queremos levar a cabo para aquela zona. Incluso, estamos preparando tamén un proxecto tamén desa zona para acudir aos fondos europeos que está abertos ás convocatorias, non? Por tanto, hai que cumprir coas directrices que están establecidas para os fondos europeos que están agora convocados, e vai todo en consonancia para unha zona urbana e que hai que rehabilitar non só urbanísticamente, sino tamén creemos que pode ser un gran chanzo para activar económicamente e comercialmente unha zona que é necesaria, non? Sobre a circulación viaria, pode vostede solicitar o informe que hai da Policía Local elaborado dende hai moitísimos meses, incluso creo que dende hai 1 ano e medio, sobre este tema, e seguiremos, como sempre, o que nos indican os técnicos, tanto en urbanismo como neste caso o Departamento da Policía Local, non? Por tanto, nós ímonos reafirmar no que xa expoñemos na Comisión de Asuntos do Pleno. Gracias. Moitas gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Mira, agora sí. Gracias. Ben, por clarificar varias cousas de maneira resumida, porque non lle imos dar máis voltas ao evidente. Non pasa nada.
En primeiro lugar, señor voceiro da Adiante Melide, prégolle que non califique vostede a nosa oposición, eso en primeiro lugar, é dicir, de excusa, pensará vostede que é unha excusa, pero non é así, é dicir, nós estivémonos documentando técnicamente e agardaremos ao que diga a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, como dixen na miña primeira intervención, e o decimos con coñecemento de causa. Dende logo, utilizar a solución técnica dunha senda peonil para unha beirarrúa nunha rúa urbana, como vostede di, pois permíteme que dubide que eso esteña nas directrices para reorganizar as rúas nas grandes cidades ás que vostedes fan alusión. Por outra banda, por suposto, é dicir, non imos dicir nós que Melide non esteña invertindo en reorganizar o tráfico e a circulación e dándolle prioridade aos peóns, porque nós así o fixemos cando estivemos gobernando e vostedes teñen boa proba diso. Non lle pido o informe da Policía Local, nin moito menos. O que digo é que as decisións de cortar unha rúa ou poñela de circulación única, ademais de estar avaladas por informes, se vostede di que ten ese informe hai 1 ano e medio, puido reorganizar con ou sin obra, porque non o fixo. Leva 1 ano e medio perdido nesa suposto caótico tráfico que hai na zona. Polo tanto, resumindo, nós creemos que ten déficit este proxecto, dende logo, o facemos en ánimo construtivo porque é unha obra de centos de miles de euros e, polo tanto, agardaremos o que diga a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural respecto á proposta do Goberno. Despois, por suposto, hai zonas con aparcamento, repito, 2,60, 20 centímetros para reorganizar a cuestión. E, con respecto a todo iso, o facemos co ánimo de mellorar e que non sexa unha intervención que anos despois haxa que botar pola borda. E, en ese sentido, nos reafirmamos no noso voto. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español, señor Prado. Bueno, reafirmámonos no turno anterior, pero queremos aclarar unha serie de cousas. O camiño real, que se acometeu algo semellante ao que estamos facendo nos, non ten ningún aparcamento sinalizado. Ningún. Absolutamente ningún. Pues ten o mismo que estamos falando de humanizar calles, de armonizar a circulación de vehículos e peatóns, e hai perdona, non me interrumpas, eu vou te escoitar gustosamente, de verdad que vou te gustar gustosamente. O sea, unha intervención importante no camiño real, en todo o trayecto, non ten señalizado lo que está ahora aberto o tráfico, ninguna zona de aparcamento. Aquí hai zonas de aparcamento. Falabas dunha zona de aparcamento na zona Rosalía de Castro. Evidentemente, a norma de circulación di que o aparcamento ten que estar á dereita do sentido de dirección. Iso do sentido de dirección é na Rosalía de Castro. Aquí os aparcamentos teñen que dar hasta lado, independentemente teñen que dar á dereita, independentemente que haya vados ou non haya vados, iso é outra circunstancia, iso hai que respetalos. Pero, por norma, o aparcamento ten que dar á dereita, e iso non é algo que invente este goberno, senón que o afirman os técnicos e as normas de tráfico. Falábamos dos camións, dos anchos dos camións. O ancho dun tráiler é 2,55 metros, 2,55. Camións especiales, 2,60. Esa organización, esas calles non está para que pase ningún tráiler, ni de 2,60 ni de 2,55. E un de 7.000 kilos, estamos falando que xa é un camión de distribución importante que podría ter cabida por esa zona, estamos falando de 2,30. 2,30. Non queremos meter trailers por esa calle, igual que non nos queremos meter polo camiño real. En definitiva, parecenos ben as suxerencias, parecenos fanos reflexionar. Evidentemente, podense cometer erros nos proxectos e podese chegar un momento que se tendría que revisar algo. Pero si se valorou, si se reflexionou, si se consultou con Policía Local, con técnicos, para poder tomar unha decisión que sempre pode ser millorable, evidentemente, e as suxerencias son importantes. Pero en este caso, parecenos que estades cometendo un error nas suxerencias que facedes, o tempo nos dirá, e nos parece que estamos abordando con decisión, como dixen antes, este goberno está abordando con decisión proxectos importantes para unha zona importante, que todas son importantes, pero unha zona que estaba esquecida absolutamente en todas as intervencións. E hai unha cousa que tamén é importante,
Esta intervención leva aparellada a actuar sobre a rede de pluviales. Que quere dicir? Ali que están mezcladas pluviales e fecales, o cal fai que se colapse moitas veces o noso saneamento, con isto que vamos avanzar nunha zona importante de Melide, que vayan a unha zona importante de bombeo, separar pluviales e fecales. Co cal estamos actuando en dúas líneas importantes. Unha soterrada, evidentemente, que vai agradecer o noso medio ambiente, e outra, evidentemente, por encima das rúas que van agradecer os peatóns, e, por suposto, a circulación. Remato xa, votamos a favor dunha decisión importante, valente, drástica, que seguramente o tempo a poñerá no seu sitio. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide, señor Iglesias. Gracias. Por suposto que o que diga patrimonio temos que reformalo cando veña. Cuestión é que poidan vir cuestións que a veces sábelo perfectamente que son contradictorias moitas veces. Por exemplo, no proxecto da circunvalación da feira nos propoñen que as aceras sexan de cemento, por exemplo, e é casco urbano. Pero, bueno, a veces ven outro proxecto e dinche outra cosa. Por tanto, habrá que reformulalo en función de como veñan os informes perceptivos, non? Eu quería falar do tema da circunvalación da feira para destacar que a veces esas cuestións dependen de outras administracións e non tanto da nosa, non? Por tanto, non teño máis nada que aclarar. Moitas gracias, señor Iglesias. Bueno, os gobernos deciden obras. Os proxectos fanos os técnicos. A pregunta que nos facemos cando propoñemos unha obra destas características é se a obra é necesaria ou non o é. Nós entendemos que sí. Eu vou contar unha anécdota de tipo persoal. Aqueles que temos pais, por exemplo, de 93 anos e que de vez en cando salimos a pasear con eles, pois hai beirarrúas de 0,50 centímetros ou menos. Con lo tanto, unha das persoas ten que ir pola beirarrúa e outra ten que ir pola vía pública. É dicir, co peligro que eso conleva. Entonces, nós entendimos que unha actuación integral dese modo solucionaría, en parte, cuestións tan sencillas ou tan simples como esta. Poder ir dúas persoas por unha beirarrúa. Non creo que seña excesivo pedir unha cuestión dese tipo. Hai outra casuística de algunha rúa de doble dirección donde é absolutamente caótico. E digo caótico porque é así. Porque hai coches aparcados nun lado da estrada, unhos suben, outros queren baixar, paran detrás dos que están aparcados, entonces pasa un, depois pasa outro, e depois hai outra casuística que é nun cruce que hai ali entre, para que nos entendamos e sepamos de onde falamos, donde está a parrillada del Molino, hacia arriba, e de donde sale Emilia Pardo Bazán, pois hai múltiples accidentes, e de bastante gravedade, moitos deles. Por lo tanto, entendemos que si deberíamos actuar en ese ámbito. Hai unha parte, efectivamente, que terá que decir patrimonio na parte que corresponda si é adecuado ou non é adecuado o proxecto. Pero, bueno, ben sabemos últimamente que as resolucións de patrimonio, a veces, inda tendoas, tampouco gustan. Sabémoslo perfectamente, por casos que en este momento se están dando, que ten os parabéns de patrimonio, pero hai xente que estéticamente, polo que sea, non lle gusta. Entonces, patrimonio non se pode utilizar como unha arma arrosadiza, senón que, cando estéticamente nos gusta unha cousa, refrendada por patrimonio, perfecto. Pero se patrimonio di unha cousa e depois non nos gusta, pois resulta que as resolucións de patrimonio son discutibles. Aquí houve máis obras que se fixeron cos parabéns de patrimonio. A unha xente gustaron e a outras non. Pero, bueno, hai que ter un criterio, me refiero, en ese sentido.
se Patrimonio di que hai que facer alguna modificación, farase. Entonces, por varias cuestións, técnicamente, evidentemente, un goberno non o fai, pide un proxecto. Entonces, depois de ver o proxecto, entendemos que é bon para aquela zona, para facer máis pobo. O que será dentro de 30 anos, pois mire, eso eu, francamente, non o sei. Por lo tanto, decidimos que aquela zona que está cerca do centro do pobo sería moi interesante actuar nela. Evidentemente, esta é unha primeira fase e habrá fases posteriores. Por lo tanto, vamos proceder a votar este... Bueno, e eu antes de rematar, non o acostumbro a facer, pero eu pediría ao Partido Popular que se sumase o voto positivo deste tema, pero como un deseo. Despois, evidentemente, na liberdade que ten cada grupo de actuar, pero direlle que é unha obra interesante e que sería bon que nos puxéramos de acordo, polo menos en determinadas cuestións. Por eso, lle diría que a mí me gustaría personalmente. Unha cousa é que me guste personalmente e outra cousa é que despois poida ou non poida ser. Por lo tanto, vamos proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Terceiro punto da orde do día. A aprobación se procede do ditame sobre a non división en lotes do investimento incluído na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal da Diputación Provincial da Coruña en relación co proxecto de mellora da pavimentación e seguridade vial na rúa Rosalía de Castro e outras medidas. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno de 23 de setembro de 2001 emitiuse o seguinte dictame. Logo de ver a circular da Deputación da Coruña sobre a elaboración do Post Plus adicional 2/2021, logo de ver o proxecto de mellora de pavimentación e seguridade vial na rúa Rosalía de Castro e outros melide, logo de ver o anexo quinto e o informe técnico da obra, acordouse o seguinte dictame: non dividir en lotes o investimento obxecto do proxecto de mellora da pavimentación e seguridade vial na rúa Rosalía de Castro e outros melide cos orzamentos que dixemos no primeiro punto, sendo que esta decisión de non dividir en lotes o obxecto do proxecto indicado está xustificada pola concorrencia dos seguintes motivos válidos de acordo co disposto no artigo 99.3 da Lei 9/2017 do 8 de novembro de contratos do sector público e quedará debidamente xustificada no expediente de contratación. No que se basa o informe é que dificultaría a correcta execución do investimento desde o punto de vista técnico e provocaría problemas de coordinación na execución das diferentes prestacións. Outros motivos técnicos que se van a especificar. A división en lotes sería un importante custo económico para o Concello e implicaría unha maior dedicación do seu persoal técnico e administrativo pola necesidade de redactar documentos técnicos independientes para cada lote, que servisen de base á licitación con seguridade xurídica necesaria para definir con exactitude o obxecto do contrato. Aínda que algúns proxectos ou pregos inclúen distintos orzamentos parciais ou partes que poderían ser adxudicados por lotes, moitas veces existen partidas comúns a todas elas, como son as relativas á seguridade e saúde, a control de calidade, a xestión de residuos e outros conceptos cuxa aplicación aos distintos lotes exixiría realizar novos cálculos, novos documentos técnicos para a adxudicación en lotes. Incrementaríase o número de expedientes de licitación que o Concello tería que realizar co conseguinte custo de tempo de recursos persoais e materiais. A división en lotes suporía un retraso na adxudicación dos investimentos e, polo tanto, na súa execución pola necesidade de realizar con carácter previo á licitación tarefas técnicas e administrativas de división en lotes do proxecto ou prego, en consecuencia, polo incremento do número de expedientes de contratación. A Dirección Técnica das Obras e das subministracións complicaríase debido ao incremento do número de contratistas adxudicatarios como consecuencia da división en lotes, o que, ademais,
dificultaría a necesaria coordinación da execución dos distintos investimentos no Concello. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora Dale García. Moi ben, como xa dixemos na Comisión de Asuntos do Pleno, creemos que esta é unha cuestión netamente administrativa que acorda a dereito e, polo tanto, imos votar a favor porque, sobre todo nunha obra de inxeniería civil, basicamente non hai cuestión ninguna para dividir en lotes, perdón. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obreiro Español. Votamos a favor. Moitas gracias, señor portavoz. Votamos a favor. Melide. Non se precipite, tome a vida con calma, que son 2 días. Señor portavoz de Adiante Melide, señor Iglesias. Imos votar a favor. Por moitas gracias. Non sei se é necesario un segundo turno, polo tanto, vamos a proceder á votación deste punto de orde do día. Votos a favor. Por lo tanto, non pedimos nin votos en contra nin abstencións. O punto 4 da orde do día é a aprobación se procede do dictame sobre a aprobación inicial da modificación orzamentaria número 27/2021, transferencia de crédito número 4/2021. Na sesión da Comisión Informativa Especial de Contas e Permanente de Asuntos de Economía e Facenda do día 23 de setembro de 2021 emitiuse o seguinte dictame. Logo de ver o grado de execución orzamentaria no vixente orzamento municipal do Concello de Melide no exercicio 2021, faise preciso aumentar a cuantía de determinadas aplicacións orzamentarias correspondentes ás áreas de gasto 1, 4 e 9, e tratándose de gastos que non se poden demorar ata o seguinte exercicio para poder cumprir cos principios contables de carácter público e tendo en conta que os créditos consignados no orzamento da Corporación son insuficientes e non ampliables, e xa que cabe efectuar transferencias de crédito doutras aplicacións do orzamento non comprometidas pertencentes a distintas áreas de gasto, estímase necesario dar de baixa determinadas aplicacións orzamentarias por importe total de 350.000 euros, que serían as correspondentes a actividades deportivas e outros traballos realizados por outras empresas e profesionais. Procedería ás altas nas seguintes aplicacións orzamentarias: outros traballos realizados por outras empresas e profesionais, estudios e traballos técnicos, outros traballos realizados por outras empresas e profesionais, investimentos, reposición de edificios e outras construcións, limpieza e aseo, traballos realizados por outras empresas e profesionais, aluguer de materiais de transporte e outros suministros. O dictamen adoptado foi dictaminar favorablemente a aprobación inicial do expediente de modificación orzamentaria 27/2021 vía transferencia de crédito 4/2021 entre diferentes áreas de gastos por importe de 350.000 euros. Co detalle que señalamos antes, o expediente de modificación orzamentaria tramitarase conforme ao establecido por la Lei Reguladora de Facendas Locais, considerándose o presente acordo de aprobación inicial polo Pleno como definitivo, de non presentarse reclamacións contra o mesmo durante o prazo de exposición pública. Moi ben. Ten vostede a palabra. Moi ben. Con respecto deste punto, este grupo, como xa manifestou tamén na comisión, é consciente que a altura deste trimestre, do último trimestre que imos entrar pasado mañá do ano, pois é necesario facer modificacións orzamentarias para non quedar esgotadas determinadas partidas que veñen hoxe aquí a pleno. Mais chámanos sobremaneira a atención de que a aplicación máis grande que se dá de baixa son a aplicación 340/22609, actividades deportivas, 250.000 euros, para repartila en 3 ou 4 aplicacións orzamentarias que levan por título outros traballos realizados por outras empresas e profesionais. Ben, como dixen, sabemos que é necesario facer modificacións, transferencias de crédito entre créditos vinculantes, eso é o debir mismo do orzamento.
pero sí que pedimos un pouco máis de prudencia a área que dirixe o señor Tenente Alcalde en canto á hora de orzamentar, porque estamos dando de baixa 250.000 euros que iban para actividades deportivas. E aquí, claro, será a xustificación que me deñan no segundo turno agora mesmo, porque claro, despois da última xustificación este grupo non pode falar, a xustificación que me darán é que ca situación de pandemia non se puido realizar. Ben, pois como xa había situación de pandemia cando orzamentamos, había que ser máis prudentes. O principio de prudencia é algo que a señora interventora sigue reiterando nos seus informes. Por lo tanto, hai que ser realistas. E non hai que poñer o carro antes dos bois, que é un dito moi galego. Entón, aquí asistimos a unha serie de cuestións abandeirando un superproxecto, pero o certo é que ese proxecto que está orzamentado con casi 500.000 euros por segundo ano consecutivo neste Concello sigue pechado. Entón, comprensible que se fagan modificacións, pero non imos pasar por alto que estes 250.000 euros que avisamos que eran en demasía sexan transferidos agora porque non se vai orzamentar. Por lo tanto, pedimos prudencia, pedimos que sexan vostedes máis realistas e eso é todo nesta primeira intervención. Moitas gracias, señora portavoz. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español, señor Prado. Bueno, depois explicará mellor Xosé, o compañeiro de Economía, os motivos. Pero, bueno, a lógica é que chegado este momento despois, chegado este momento do ano de execución orzamentaria, faise necesario facer isto para poder abordar os gastos con normalidade e o desenrolo do ano. Nos parece absolutamente normal e, bueno, se necesario no segundo turno explicarei algo máis o porqué. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Benítez, señor Iglesias. Ben, quixera aclarar algunhas cuestións que creo que son interesantes. No primer trimestre fixéronse pagos por valor de máis de 833.000 euros. No segundo trimestre, máis de 662.000 euros. E no terceiro trimestre, a data de 29 de setembro, fixéronse pagos por 1.324.000 euros. Somos prudentes porque pagamos as facturas, pagamos, incluso baixamos a conta 413 máis de 1 millón de euros, e iso é ser prudente. E o presuposto, claro que en función de como vai o ano, hai que varialo. E non é o mismo o primer trimestre que o terceiro trimestre, que todo o mundo sabemos que pasou. Entón, son necesarios esas modificacións porque houve gastos que non estaban presupostados. E non se poden presupostar porque non sabes como vai ir a evolución tampouco da pandemia, non? Entonces, houve gastos, por exemplo, pagar controladores para cando viñeron vacunar, por exemplo, a Benide. Eso non se pode prever nun presuposto, por exemplo, non? É un exemplo que pode clarificar moitas cuestións, non? Por lo tanto, é unha modificación. Estamos xa a partir de mañá no mes de outubro e, por suposto, bueno, hai prudencia e, ademais, non se vai gastar nada fora do presuposto, como xa vimos mantendo estes 2 anos. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señor Iglesias. De todas formas, fagolle un comunicado curioso que mañá non é outubro. Ben, día máis, día menos, non é o mismo. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moi ben, sin máis dilacións. Estamos de acordo, xo dixemos, en que o orzamento ten a súa propia vida ao longo do ano natural. É dicir, evidentemente, como comprenderá o concelleiro de Facenda, sabe perfectamente vostede que hai caixóns desastre no orzamento con aplicacións orzamentarias
para ese tipo de gastos que vostede refletiu, cousa diferente que non cheguen. Evidentemente, esta portavoz e este grupo o primeiro que dixo foi que as modificacións presupuestarias están aí para cumprir ca súa función e, evidentemente, son moito mellor eses 250.000 euros que se executen que queden sin executar. Outra cousa é que compartamos e que instemos a ser máis realistas con respecto a certas materias, porque vostede sabe que temos no noso poder eses períodos medios de pagamento que traemos tamén a este pleno, que teñen que traer vostedes a este pleno neste caso, pero tamén sabemos que ese plan de acción famoso do que vostedes alardean cando hai o pleno dos orzamentos ou o da liquidación ou da conta xeral, pois ten un cumprimento insuficiente. Polo tanto, ímolo dicir todo. Sin máis, cremos que é unha pena que eses 250.000 euros non vayan para onde teñen que ir e agardemos, e tamén o dicimos aquí, que esas aplicacións orzamentarias as imos a seguir moi de preto, porque, como dixen, son demasiado inconcretas e de demasiada cuantía para que a estas alturas do ano se vayan gastar casi 200.000 euros en outros traballos realizados por outras empresas e profesionais. Polo tanto, este grupo o que vai a facer é absterse e polos motivos expostos anteriormente. Moitas gracias, señora portavoz. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español. Moitas gracias. Bueno, decíamos antes que estábamos de acordo ca transferencia de crédito e íbamos a votar a favor. Entendo por onde íbamos os apuntes da portavoz do Partido Popular. Son 250.000 euros que iban destinados a actividades deportivas. Evidentemente, dende marzo do ano 2020, que foi cando se foi decretada esta pandemia, hasta hoxe, un ano e medio despois, as actividades deportivas sufriron unha pausa, unha ralentización, sobre todo as presenciales e organizadas polas entidades públicas. Sufriron en todas as partes esa ralentización. O cal non quere decir que algunhas entidades públicas e algúns concellos, en este caso está o noso, que renunciáramos a seguir mantendo as actividades deportivas de múltiples formas, unha recomendando rutas a través das nosas redes sociales, outra apoiando asociacións que o facían de feito moi matizado, reporte federado, e sempre recalco deporte federado, e outras nós a través do deporte virtual, online, facendo recomendación que funcionou moi ben o ano pasado, estamos plenamente satisfeitos de seguir mantendo a xentativa dentro das nosas medidas e outras veces recomendando. Co cal, aí está unha parte de esos 250.000 euros. Hai outra parte de estos 250.000 euros que hai que reconocer que esperábamos poderos gastar no proxecto importante deportivo que abrangue a todo o deporte de Melide. E dicimos que abrangue a todo o deporte de Melide, e xa teremos tempo de explicarlo pormenorizadamente, que ten que ver cas escolas deportivas e que ten que ver ca instalación que hoxe temos pechada. Instalación que temos pechada, que esperemos que moi pronto poder dar boas noticias, que nos vamos ir a un proxecto de prácticamente 900.000 euros de reparación, que levamos 2 anos con ela cerrada para gastar 900.000 euros, porque a decisión era tirala ou reformala, 900.000 euros. Hai que lembrar que entre o ano 2012 e o ano 2014 estivo pechada 2 anos para gastar 140.000 euros. 2 anos para gastar 140.000 euros. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide, señor Iglesias. Nada, va a reiterar no que expuxen antes e que vamos a apoiar a proposta. Moitas gracias. Bueno, é unha intervención do Partido Popular, entendín, ao mellor malentendín, ao principio que iban votar ustedes a favor e agora entendín que iban a absterse. Foi a percepción que eu tuve. Bueno, pareceu un... É posible que me parecesen. De todas formas, deslizou vostede na súa intervención, e iso si o sei, que non pode falar despois do segundo turno. Non pode falar despois do segundo turno porque pon o reglamento. Bueno, ten vostede, como sabe, primer turno, estamos sempre na mesma historia. Primer turno, segundo turno, e despois remata o alcalde que é o que lle responde.
Bueno, podémoslo... Pois discutamos o que teñamos que discutir. Moitas gracias. Vamos proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? O quinto punto da orde do día é a aprobación, se procede, do ditame sobre concesión da bonificación do 75% do imposto de construcións, instalacións e obras respecto para a instalación dun ascensor no edificio de vivenda sito na rúa Xesús Balgai, número 8 de Melide. Na sesión da Comisión Informativa de Contas Permanente de Asuntos e Economía e Facenda do día 23 de setembro de 2021 emitiuse o seguinte dictame. Logo de ver a instancia en virtude da cal se solicita a bonificación do ICIO da licencia municipal para a instalación dun ascensor no edificio de vivenda sito na rúa Xesús Balgai, número 8 de Melide, na que se achega xustificante de pagamento do ICIO por importe de 1.066,69 euros en data 24 de maio de 2019, logo de ver que en data 13 de setembro de 2021 o arquitecto informa favorablemente a concesión da bonificación do 75%, logo de ver o informe da intervención municipal, que no que se informa tamén favorablemente, o dictamen que se adoptou é o seguinte: ditaminar favorablemente a concesión dunha bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto da obra de instalación dun ascensor no edificio de vivenda sito na rúa Xesús Balgai, número 8 de Melide, a Ramón Blas Tojo Ferreiro, que actúa en representación da comunidade de propietarios calle Xesús Balgai, número 8, e proceder, en consecuencia, a devolución do importe ingresado por un total de 800,02 euros. Notificar este acordo ao interesado e dar traslado á intervención municipal para os efectos oportunos. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora Daliga. Moi ben, moitas gracias. Ben, pois sin ánimo de dilatar máis, entendemos que isto é un expediente de trámite e canto máis antes chegue o veciño a devolución do ICIO mellor, polo tanto, o noso voto non pode ser de outra maneira máis que a favor. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español, señor Prado. Votamos a favor. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Diante Benide, señor Iglesias. Imos votar a favor. Moitas gracias, señor Iglesias. Entendo que despois da primeira intervención dos portavoces non é menester, neste caso, a segunda intervención. Vamos proceder, entón, á votación. Votos a favor? Non faremos, entón, votos contra as abstencións. O punto sexto da orde do día é a aprobación do dictamen sobre a modificación da ordenanza fiscal número 9, reguladora da taxa por entrada de vehículos a través das beirarrúas e reservas de vía pública para aparcadoiro exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calqueira clase. Na sesión da Comisión Especial de Contas Permanente de Asuntos, Economía e Facenda do día 23 de setembro de 2021 emitiuse o seguinte dictame, resultando que existen razóns de interés público logo de ver a memoria da Alcaldía do 13 de setembro de 2021, logo de ver o informe de Secretaría de referencia a 1 de xuño de 2020 que leva por asunto informe xenérico de Secretaría sobre a aprobación e modificación de ordenanzas e regulamentos municipais, logo de ver o informe de intervención de referencia 383-2021, de data 13 de setembro de 2021, favorable á modificación proposta, dictamínase favorablemente a aprobación inicial da modificación do anexo tarifa da ordenanza número 9, reguladora da taxa por entrada de vehículos a través das beirarrúas e reservas de vía pública para aparcadoiro exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calquera clase, que quedaría redactado como segue a continuación. Anexo tarifa. A estrutura desta taxa
será a seguinte: reivindicarase sempre que exista sinal de vao debidamente autorizado, exista un non rasante. A taxa a reivindicar será de 22,07 euros metro lineal ou proporción ao ano. Ratearase por trimestres non vencidos do ano as solicitudes realizadas dentro do ano en curso. Placa de sinal de vao autorizado, 16,18 euros placa. Este importe deberá facerse efectivo unha vez concedida a licencia e sempre antes da recollida do sinal. Expoñer ao público no BOP a modificación da ordenanza por un prazo de 30 días hábiles a contar dende o seguinte da publicación do anuncio de exposición pública no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios. No caso de non presentarse reclamacións, entenderase definitivamente aprobado o acordo de aprobación provisional. De presentarse reclamacións, o Pleno adoptará os acordos que proceda, resolvendo as reclamacións presentadas. Os acordos definitivos, incluídos provisionais, elevados automáticamente a tal categoría e o texto íntegro da modificación deberá publicarse no Boletín Oficial da Provincia sen que entren en vigor ata que se lea a cabo dita publicación. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, entendemos que esta é unha modificación aclaratoria de tipo material, polo tanto, se manteñen as cotas, as tasas que hai que devengar e o noso voto vai a ser a favor. Moitas gracias, portavoz. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español. Bueno, en este caso, como ben se explicou na Comisión de Asuntos do Pleno, o que se trata é de que cando alguén decide ter un vado, que non teña que pagar por todo o ano, ainda que o faga ao final, nos últimos meses. O sea, que se cobre de xeito máis proporcional posible para que seña menos gravoso para quen decide facer unha xestión dese tipo, co cal ten absolutamente lógica que traemos esta modificación da ordenanza fiscal e, por suposto, votamos a favor e renunciamos ao segundo turno. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de Adiante Benvides, señor Iglesias. Como ben dixo a portavoz do Partido Popular, é unha aclaración do texto e debe de cobrar todo o ano, pois aquelas persoas que o solicitan ao longo do ano e non correspondan todo o ano, pois se cobre por trimestre. Por tanto, a nosa posición vai ser apoiar a modificación. Moitas gracias, señor Iglesias. Entendo entón que non fai falta un segundo turno de palabra. Ben. Bueno, procedemos entonces a votar este punto. Votos a favor? Non há lugar entón a votos en contra e abstencións. O punto sétimo da orde do día é a aprobación se procede do dictame sobre a dación de conta do Plan de Acción 2021 do Concello de Melide, así como do informe de intervención municipal de referencia 380-2021 de data 9 de setembro de 2021 en relación ao dito Plan de Acción. Tamén se dictaminou xa a dación de conta na Comisión Informativa do día 23 de setembro de 2021. Considero que non procede a lectura, se así o entende. Vale. O punto oitavo da orde do día é a aprobación se procede do dictame sobre a dación de conta do decreto da Alcaldía número 462/2021 do 11 de setembro de 2021 en relación á aprobación das liñas fundamentais do orzamento para o exercicio 2022 que xa foi dictaminado tamén na Comisión Especial de Contas do xoves 23 de setembro de 2021. O seguinte punto, que o punto 9, é dación de conta das resolucións da Alcaldía, que van desde ao número 429 do 30 de xullo de 2021 ata a 534 do 23 de setembro de 2021. Pasamos para o punto de mocións, rogos e preguntas. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular.
Non temos preguntas presentadas para este pleno, si que agardamos a resposta do pleno anterior e queríamos facer, se é posible, señor alcalde, un rogo. Rogamos a este pleno que se faga un pouco eco das demandas que teñen as asociacións, que se cree un plan de acción con respecto aos espazos públicos municipais. Non sei se tedes en este momento para o curso de actividades deportivas e culturais que están se poñendo en marcha, pero o que rogamos é que se lles volva a deixar utilizar con todas as precaucións sanitarias do COVID para que teñan menos eivas no seu orzamento. Mais nada. Moitas gracias. Señores, rematado o pleno, damos por concluída esta sesión. Moitas gracias.